O PSDG-PSOE de Ourense informa de que o Ministerio de Cultura vende a anunciar que as obras do edificio do Museo Arqueolóxico Provincial de Ourense finalizarán no primeiro trimestre de 2026. Así o anunciou o senador socialista Rafael Rodríguez Villarino na Comisión de Cultura celebrada hoxe no Senado, na que destacou o compromiso do Ministerio do Goberno para a apertura das portas do Museo Arqueolóxico en 2026, coa execución posterior das obras de condicionamento interior, cuxo orzamento ascende a 3.188.000 euros. Cun investimento inicial de 12.696.000 euros e unha modificación da obra por 3.487.000, o Museo Arqueolóxico Provincial súmase a outros investimentos do Goberno na cidade en materia de cultura e que ascenden a máis de 35 millóns de euros no seu conxunto. A partir deste momento, só restará realizar a instalación interior para que abra de novo as portas, unha tarefa para que se contratou e redactou en paralelo o proxecto museográfico destinado a conseguir un aliñamento entre a fisionomía do inmoble e o proxecto expositivo, que recibiu un presuposto de 3.188.000 euros.